Historia de como aprendemos a contar e os aparellos empregados. Dende o principio dos tempos, a humanidade sentiu a necesidade de contar. Os nosos antepasados inventaron a primeira forma de cálculo coñecida, establecendo unha correspondencia entre os obxectos e certos símbolos de fácil manexo, como cunchas, paos ou pedras. De feito, a palabra cálculo vén do latín calculus, que significa pedra. Nesta exposición facemos un percorrido de como se foi contando ao longo da historia, dende a prehistoria ata os nosos días, pois non sempre dispuxemos dun ordenador ou dunha calculadora. As primeiras contas. Ao principio dos tempos, os humanos eran incapaces de numerar as cousas. Como moito podían coñecer a unidade, o par e a multitude. De feito, a nosa xeración non posúe percepción directa e inmediata máis que a dos números 1 ou 4. Observa estas imaxes e intenta averiguar a cantidade de exemplares de cada obxecto representado. Verás que non podes percibir máis de 4 ao mesmo tempo. Esta percepción explica por que os povos primitivos contaban só con base 2, 3 ou 4. Se vemos un conxunto de cousas, tan só somos capaces de saber cantas cousas hai ata 4. Para máis que 4, temos que enumerar, comparar ou agrupar. A base por excelencia é a 10, polo tradicional costume de contar cos dedos que temos nas mans. Outros, como os maias ou os aztecas, elixiron a base 20, debido a que adoitaban camiñar descalzos e sumaban a estes 10 dedos os outros 10 dos seus pés. Algúns povos antigos, como os sumerios ou os babilonios, contaban con base 60. De aquí os 60 segundos do minuto e os 60 minutos da hora, así como a división da circunferencia en 360 graus, é dicir, 6 veces 60. A calculadora máis antiga, as mans. O home evolucionou culturalmente grazas ás mans. As mans serviron principalmente para construir e utilizar ferramentas cada vez máis poderosas, máis eficaces e sofisticadas. Pero a man non só serviu ao home para fabricar obxetos, senón como medio instrumental para representar números e realizar cálculos con eles. A sucesión máis elemental é a dos 10 dedos. Un dedo, 2 dedos, 3 dedos. Moi sinxela, ao alcance de todo ser humano, e que fixo nacer intuitivamente a idea de número cardinal e número ordinal. Os primeiros signos matemáticos. A forma máis antiga de calcular era a da comparación. Un obxecto, un dedo. Pero cando as contas excedían do límite natural das mans, o sistema víase obsoleto, obrigando o home a inventar outro método para contar. Así, sobre un anaco de madeira ou un oso, gravaban riscos para enumerar, por exemplo, as pezas cazadas. Xeralmente as marcas eran agrupadas de 5 en 5, como aos dedos da man. Destacan os numerosos conxuntos de osos gravados con riscos regularmente dispostos, achados en Europa occidental e da época do home de Cromañón. Este sistema de cálculo usouse hai máis de 20.000 anos, como testemuñan as numerosas pinturas rupestres e os osos tallados. Posteriormente, foron necesarios métodos máis evolucionados para rexistrar débedas, mercadorías entregadas, préstamos. Así xurdiron as chamadas táboas de contabilidade, ou tarxas. Estas táboas consistían nunha peza de madeira dividida longitudinalmente, aínda que sen chegar a seccionala de todo. Nelas se facían as marcas dos cartos ou bens debidos segundo un código. Finalmente, logo de asinar, partíase, levando unha copia ao receptor do préstamo e a outra ao prestamista. Cálculus. Outro sistema prehistórico utilizado era o dos croios, que consistía en asociar un croio co que se quería contar. Os pastores o que facían era depositar nunha furna unha pedriña por cada ovella que saía, de maneira que cando volvían á noite, retirando unha pedra por cada ovella que entraba, sabían o número de ovellas que faltaban.
Este procedimento tamén o utilizaron en Abisinia os guerreiros. Ao saír cara a batalla depositaban un croio nunha furna e cando regresaban, cada un deles collía outro. Deste xeito sabían polos croios sobrantes as baixas que sufriran. Ao comprobar que para contar cantidades moi grandes necesitaban demasiados croios, usaron a base 10, ou sexa, sustituíron 10 croios pequenos por un máis grande. E o mesmo fixeron para as centenas, para os milleiros. Deste xeito de contar provén a palabra cálculo, en latín calculus, que significa croio, ficha ou bola. As cifras. A necesidade humana de conservar permanentemente un dato, unha idea ou un pensamento impulsou a aparición da escritura, o maior invento do home. Os primeiros trazos que se poden designar como escritura apareceron en Sumeria, onde as civilizacións mesopotámicas comezaron a destacar en agricultura, urbanismo e tecnoloxía. Hai uns 4000 anos, Sumeria estaba situada entre os ríos Tigris e Éufrates, no que hoxe é Irán. Esta civilización empregou como papel unhas táboas de arxila e para escribir un canudo ou buril. As escrituras cuneiformes máis antigas consérvanse no Museo de Bagdad e pertencen ás excavacións de Uruk. Civilización exipcia, xeroglíficos. Xa no terceiro milenio antes da nosa era, Exipto establecera un sistema de numeración decimal. Este sistema parece non ter o número 0, pero en algúns casos os escribáns intuírono e deixaron en branco o espazo no que nós situaríamos o 0. Exipto posuía un xeroglífico específico para cada potencia de 10 ata o millón. Na estela de Nefertiabet, da época da cuarta dinastía, cando reinaba o faraón Keops, represéntanse unha serie de ofrendas coas súas correspondentes cantidades segundo este modelo de numeración. Por sinxelo que pareza, este sistema ten os seus inconvenientes, pois ata a máis pequena nomenclatura exixe unha enorme repetición de signos. O ábaco na antigüidade. Os sumerios foron os primeiros inventores do ábaco, aínda que de forma paralela se crearon outros ábacos noutras civilizacións como a chinesa ou a inca. O nome de ábaco provén do grego ábacos, ábax ou ábakion, que significa mesa ou taboleiro. Esta voz, a súa vez, provén da palabra semítica abeku, que traducido significa area ou pó. Os gregos, para facer cálculos, non utilizaban as súas cifras, senón que utilizaban ábacos, que na súa forma máis primitiva consistía nun taboleiro rectangular, no que colocaban area, pó ou cera, e nela facían marcas cun punzón ou estilete. Para facilitar as contas usaban fichas ou cantos. Tamén utilizaron ábacos xa gravados en pedras ou mármores, como a táboa de Salamina. Parece que os etruscos, pobo do norte de Italia, coetáneo coa fundación de Roma, empregaron ábacos gregos para realizar os seus cálculos, debido a que estaban moi influídos por estes, e influíron a súa vez e de xeito notable nos romanos. Esta suposición queda demostrada a través da medalla etrusca conservada no gabinete de medallas da Biblioteca Nacional de París. Neste mosaico romano represéntase a Arquímedes efectuando cálculos nun ábaco de cifras, no momento en que un soldado romano se dispón a asasinalo no 212 a.C. O romano non o entendeu cando dixo: "Por favor, non me borres os debuxos do ábaco". Existen bastantes probas do uso do ábaco polos romanos, xa que, ademais dos poucos exemplares atopados en escavacións arqueolóxicas e conservados en museos, temos representacións do seu emprego en relevos e mosaicos. O damero chinés. Os chineses, sobre o século IX, empregaban para efectuar os seus cálculos uns taboleiros chamados dameros, divididos en cadrados, nos que se situaban uns pequenos bastonciños de marfil ou bambú. Estes bastonciños chamábanse chous, que literalmente significaba fichas de cálculo.
Nestes dameros, cada columna ten un determinado orde decimal. Así, esta sería a columna das unidades, a columna das decenas, das centenas e así sucesivamente. Para simplificar a lectura, colocaron os bastonciños de cada columna nunha posición diferente. É dicir, as unidades colocábanse longitudinalmente e as decenas transversalmente. Deste xeito, diferenciábanse unhas columnas das outras. Da mesma maneira, para representar números negativos empregaban bastonciños vermellos. Cálculo precolombino. Os incas usaban un ábaco que maravillou os españois que chegaron a América do Sur, cando viron a facilidade con que estes facían os seus cálculos. Era a chamada llupana, que consistía nunhas 20 casas afundidas en buratos, 5 en cada unha das 4 filas, cun soporte dunha bandexa de pedra, barro cocido, madeira ou simplemente o chan. Nos buratos desplazábanse para os cálculos grans de millo, xudías ou cantos. A civilización maia, igual que os outros povos de América Central, contaba con base 20, debido a que utilizaban tanto os dedos das mans como os dos pés. Entre astrónomos e sacerdotes usaban un sistema de notación en base 20, cun verdadeiro cero, onde as cifras tiñan valor segundo a súa posición. O cero era representado por unha cuncha ou caracol. Quipu, que significa no en inca, é un dispositivo inventado pola civilización maia. Consistía nunha corda principal na que se ataban outras cordas de distintas cores, unidas a intervalos regulares por diferentes nós, e onde cada tipo de nó tiña un valor, e a corda un significado. Non é un ábaco, senón unha axuda para a memoria. Era un soporte para a contabilidade, a representación de feitos litúrxicos, estatísticos, cronolóxicos, eclesiásticos, calendarios ou transmisión de mensaxes, pero non servía para cálculos. O Códex Mendoza, que data do século XVI despois de Cristo, é a principal fonte a que recorrer pro estudo do sistema de numeración azteca. Neste códice computábase o tributo en especies que pagaban os conquistadores españois 7 cidades aztecas. O sistema de numeración dos aztecas era bisexeximal e de tipo aditivo. Empregábanse 4 símbolos diferentes que estaban moi influídos polo cultivo do millo, o principal alimento nesta civilización. Os aztecas adoitaban colocar os símbolos dos numerais encima do obxeto que se contabilizaba. Para atopar o número representado multiplícase primeiro o número de figuras dun mesmo tipo polo valor correspondente á posición que ocupan e, de seguido, súmanse os resultados. O Islam e a súa influencia na Europa da Idade Media. Os árabes recuperaron os coñecementos matemáticos gregos, xa que traduciron os seus textos, ademais de outros persas e indios. Pero tamén foron autodidactas e non só reproduciron os seus coñecementos. Así, destacan matemáticos do calibre de Al-Yaritsmi. Grazas ao Islam, conservamos textos de autores tan importantes como Euclides ou Diofanto. Gerberto de Aurillac, futuro Papa Silvestre II, alcanzou gran renome na súa faceta de matemático. Introduciu en Francia o sistema decimal e o cero, que se utilizaban desde que Al-Yaritsmi os trouxera da India e os difundira en Europa, a través do Al-Ándalus e da marca hispánica. Tamén difundiu o astrolabio, de orixe árabe. Utilizou o seu cargo de Papa para facer que os clérigos occidentais utilizasen o sistema decimal, o que facilitou enormemente o cálculo. A este chamado Papa do ano 1000 atribuíronselle pactos co diaño que o perseguiron mesmo logo da súa morte, xa que a súa tumba foi aberta por orde papal para comprobar se era habitada por diaños no ano 1648.
Cálculo na Europa da Idade Media. Na Europa da Idade Media, o cálculo, do mesmo xeito que calquera outra manifestación de cultura, estaba ao alcance de moi poucos, e case sen excepción era a Igrexa quen o monopolizaba. O dominio do manexo do ábaco de fichas, de orixe greco-romano, supuña anos de estudo e sufrimento, xa que para máis complicación, as contas facíanse con números romanos. Estes calculadores de ábaco estaban ligados á Igrexa e obstaculizaron a entrada das cifras arábigas, posto que temían perder a súa influencia nos ámbitos mercantís. Hai que ter en conta que unha multiplicación, que hoxe pode efectuar de xeito sinxelo calquera, por entón requiría moito tempo e esforzo. Posteriormente, comerciantes, banqueiros, príncipes e señores dispuxeron da súa propia mesa de cálculo e facían acuñar para eles fichas de cálculo en metal chamadas xetóns. O paso dos calculadores de ábaco de ficha aos que empregaban os algorismos, utilizando o cálculo escrito de orixe india, non foi un cambio radical, senón que durou varios séculos. Durante bastante tempo seguíronse verificando co uso do ábaco as contas feitas con operacións por escrito. Ábaco na actualidade. Existen evidencias do uso do ábaco na China, denominado xuanpan, dende hai máis de 3000 anos, na dinastía Zhou, aínda que os modernos veñen da dinastía Song, século X. É un dos instrumentos de cálculo chinés que ofrece a vantaxe de ter un funcionamento simple e rápido en todas as operacións aritméticas. Este ábaco aínda se usa hoxe en día na República Popular China, simultaneamente coas calculadoras electrónicas. Está formado por contas parecidas a rosquillas pequenas que se deslizan sen case rozamento ao longo de variñas de bambú. Cada vástago porta 5 contas con valor 1 por baixo da barra e 2 máis con valor 5 por enriba. O ábaco xaponés chamado soroban é un instrumento utilizado para desenvolver a habilidade no manexo das operacións básicas de aritmética e procede do ábaco chinés. Este é o ábaco xaponés denominado soroban. A diferencia co chino, denominado xuanpan, é que perde unha das contas da parte superior. Abaixo sigue mantendo as 5 contas, pero arriba perde unha. A partir da Segunda Guerra Mundial perdeu a quinta conta da parte inferior de todas as súas variñas. Isto supuxo ter unha maior preparación e habilidade, pero tamén un aumento de rapidez de cálculo. Na actualidade, os xaponeses, que son punteiros en tecnoloxía, consideran o ábaco un instrumento imprescindible en educación, comercio e administración pública. O ábaco ruso, shoti, como denominan os ortodoxos rusos as súas contas engarzadas, aparece descrito na chamada conta de táboas do século XVI e utilízase na actualidade en países como Irán e Afganistán, onde se denomina chorep, e en Armenia e Turquía, onde se chama kolba. Está deseñado para usar con 2 mans e consta de 10 variñas en cada unha das cales hai ensartadas 4 contas negras, 2 brancas e outras 4 negras. Estes xogos de contas negras representan 2 xogos de 4 dedos e as contas brancas os 2 polgares, que é a apariencia de pôr as 2 mans sobre o ábaco cos polgares cara adentro. Ademais, esta diferenza de cores permite distinguir máis facilmente os números do 1 ao 10. A forma de contar é movendo as contas de dereita a esquerda. O ábaco francés Boulier ten como referente o ruso, xa que o introduciu en Francia un matemático francés, Poncelet, que participou ao servizo de Napoleón na invasión de Rusia e foi feito prisioneiro entre 1812 e 1814. Ao seu regreso da guerra, implementou este sistema como axuda docente nas escolas de ensino elemental. Este é o ábaco francés, Boulier, que deriva do ruso. Emprégase aínda hoxe en día nas escolas e tamén para levar a conta nas partidas de billar.
consta dun número variable de variñas, nas que hai ensartadas 10 contas que se desprazan horizontalmente. A orde decimal é descendente, de arriba a baixo. Máquinas con historia. A antiquitera foi un mecanismo empregado polos gregos para amosar os ciclos astronómicos. Procedente dun naufraxio romano do século I a.C. preto da isla grega do mesmo nome e achado en 1902, consistía nun artefacto de cálculo astronómico. O usuario, por medio dunha manivela, podía accionar un simulador en miniatura emulando o movemento do Sol, a Lúa e varios planetas, tendo a vista a data na que se daría tal combinación. No chamado Códex Madrid, obra de Leonardo da Vinci, aparece un grabado que parece ser o deseño dunha sumadora, aínda que este feito non está demostrado. A Pascalina é unha das primeiras calculadoras mecánicas. Foi inventada por Blaise Pascal no 1645, tras 3 anos de traballo sobre a mesma. Fabricáronse varias versións e Pascal en persoa construiu polo menos 50 exemplares. O primeiro uso da Pascalina foi na facenda francesa, debido a que Pascal deseñou a Pascalina para axudar o seu pai, que era contador na devandita entidade. Por esa razón, a Pascalina estaba destinada basicamente a solucionar problemas de aritmética comercial. En 1670, o filósofo e matemático alemán Leibniz perfeccionou esta máquina e inventou unha que tamén podía multiplicar. Regras de cálculo. A regra de cálculo é un instrumento de cálculo analóxico que facilita a realización rápida e cómoda de operacións aritméticas complicadas. A cambio diso, non ofrece máis ca unha precisión limitada. A súa época de esplendor durou máis ou menos un século, o comprendido entre a segunda metade do século XIX e o último cuarto do XX, aínda que fora inventada moito antes. A regra de cálculo foi suplantada polas calculadoras e os computadores electrónicos conforme foron avanzando os últimos decenios do século XX.